flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. O tesouro das formigas. ¡Ah! ¡Qué comidinha rica! ¡Coiro! ¿Agora que? ¡Pobre de min! ¡Socorro! ¡Socorro! Ese non é Shelby. Apura, Willy, vamos. ¡Socorro! Shelby, tranquilo. Ai, aínda menos mal. Agradecíavos que me axudasedes a sair deste nenúfar. Para iso viñamos. Ui, ui, Arriba! Non hai maneira porque pesas moito. Como que peso moito? Hoxe case que nin almorcei. Ola! A que andades? Shelby quedou atrapado. Non vos preocupedes, seguro que logo aparece por aquí o pelotón das formigas. Hola. Ah, Manda, truco, onde estarán hoxe as formigas? E logo vas por aquí. É que quedei atrapado no nenúfar. Ui, aínda temos para un cacho. Willy, imos chegar tarde á escola. Sí, e das formigas non sabemos nada. E se imos chamar nós por elas? Hola, Arnie. que hai, Maia? A ver, e logo hoxe como é que non andades de patrulla pola pradería? Non xo podemos contar. Paspán, non lles contes que non lle lo podemos contar. Pero, a Barney, eu pensaba que o que non lles podíamos contar era que o coronel atopara un tesouro. Un tesouro? Como o descubristes? Quen botou a lingua a pacer? Que o baldamos? Quen foi? Pois, fuches ti, Arnie, acabas de cantar. Daquela fun eu, claro, pero... Que badoco! Non te preocupes, Arnie. Non pasa nada, porque non lles contaches que o tesouro está no outeiro. No outeiro. Vamos ata ali, Maia. Pero... Oh, Oh, Maia, Willy, que facedes aquí? O acceso estaba restringido. Shelby precisa dos seus servizos, coronel. Levamos un anaquiño atrás de vostede. E logo que andan a facer con isto? Pois, a ver, o caso é que hai uns días atopamos por casualidade estes bloques tan raros. Mirade, collede. Probadeo, por favor. Sabe que dá xenio. Sí, non está nada mal. Nada mal, está delicioso. Nenos, é a cousa máis rica que provei na miña vida. Pero hai un detalle que me desconcerta. Atended un momento. Ai, estáse desfacendo. É moi curioso, parece ser que este elemento rexeita a auga. Estamos traballando sen descanso para transportalo todo a Gorila. ai! Un momento, explicádeme como fixestes para descubrir que estábamos aquí. Pois é Dispense, que... coronel. Maia e máis Willy descubriron o segredo. Falaron demais. Dous traidores. Pero pode estar tranquilo que despois de moito investigar xa sabemos seguro quen foron. Sí, coronel, porque eses dous traidores fomos nós. Babecos! Ai, ai. Agora hei de axudar a Shelby. Van Maia e Willy a candavós. Nós non podemos ir con eles, que nos vai empezar xa a escola. Sí, ata loguiño. Ai.
Desta vez non meta la zoca. Que nin se che pase pola cabeza dicirches nin chío do segredo. Boca pechada. Hola, dixéronnos que tiñades un problemiña por aquí. Vai, ó. O talo dunha planta poderíalle facer de ponte desde onde non fará ata a beira. Moito tardastes en chegar. E logo onde estabades metidos? Non penso abrir a boca, non nos deixan falar do tesouro. Que tesouro? Non insistades máis que non imos contar nada. Que tesouro? Non sexa porfiado, coronel. Deixenos catar tamén esa delicia. Vai ser ben gorda que lles vai caer a 2 formigas que eu coñezo. Pero non coñece as coitadas. Oi. Traede para aquí uns anacos. Ale, un anaquiño para cada un e arreando. Que saboroso é! Recórdame aquilo que probara durante unha expedición que fixen ao Azucre. Está riquísimo. Déanos outro pouco. Non, un anaco por individuo. O tesouro atopámolo as formigas, nos. Pero atoparon na pradería. E como a pradería é de todos, o tesouro por forza tamén é noso. Exactamente. Repartindo o tesouro coa cantidade que hai, dan un bolote para cada un. Moi Aí ben. falaches, meu. Dixen que non e acabouse. Fora, fora daqui. Aí estamos, coronel, o tesouro é noso. O que topa un é para máis ningún. Xa oístelo, coronel. Arreando, ide movendo o cu. E se quedamos aquí, que pasa? Non nos podedes botar, que eu saiba. Pois amañamos isto de insecto a insecto. Queres pelexar? Pois vaille dando. Oi, oi. Vou por un par de amigos e volvo. Xa veredes como vos baixamos eses fumes. A clase sobre a concentración foi moi boa. Nin idea. Quedei dormido a metade. E Shelby xa sairía da poza. Non che hai xente tan capaz. Oh, Pra poñerlle fin á paz. 2, 1. As formigas chorarán. 1, 2. Co temor do noso plan. 2, dispensa, Kurt, podesme explicar onde ides? A darlles unha tunda ás formigas. O que? Unha tunda? Como lle ides dar unha tunda non podedes mallar nela? Podemos tal. Van a aprender a compartir o tesouro polas malas. O lambido ese do Paul e todas as demais. Kurt, no nome dos insectos e das bolas de todo o mundo, déxame pensar noutra solución. De acordo. Ademais, temos que completar as nosas filas. Hai que recrutar soldados para formar un equipo invencible. Douche de prazo ata a noite. Grazas. Coronel Paul, Coronel Paul. A ver, tenlle que poñer fin a este desatino. Negativo. Está en xogo a nosa honra. Que lles costará compartir unha parte do tesouro cos demais? A metade, Negativo. digo eu. Un cuarto. Non. Un anaco, homes. O tesouro é das formigas e morro o conto. Van pelexar entre eles, que desgraza. O tesouro é moi saboroso, pero non se mentou nada bo. O mellor era que desaparecese. Que dixaches, Willy? Que desapareza o tesouro. E logo... Willy, és listísimo. Ven comigo, que hai que falar con Lara. Con Lara? Eres un consello de moda? Ai, que feitísima és. Lara. Sí, que queredes? Pero hoxe estás guapísima. Que lles fixaches aos lunares? Ai, reparaches, teilles algo de brillo. Estás moi elegante. Si, ben, non sei. Viñades falar comigo. Queríamos che facer unha preguntiña. Ti sabes que tempo ven maña? Non o vou saber. Dáseme estupendamente predicir o tempo que vai facer na pradería. Veña, por última vez, repasamos a estrategia. Arrodeamos a pirámide e atacamos os directos sen pensar. Vivan os insectos da pradería! O tesouro é noso! Kurt, oíches? Coronel Kurt! Coronel Kurt, fomos falar co Coronel Paul para convencelo de que renunciase á violencia, pero negouse. Quere pelexar ao abrir o día. Moi ben, mañá ao abrir o día. Coronel Paul, falamos con Kurt para convencelo de que renunciase á violencia, pero negouse. Quere pelexar mañá ao abrir o día. Perfecto, mañá ao abrir o día.
Excelente idea o de loitar o abrente, Kurt. Agora chámome Coronel Kurt. O mérito é todo seu, coronel. Veña, o saúdo protocolario e empezamos. Insectos da pradería, ao ataque! Defensores do tesouro, o ataque! Adiante! Avanzade! Avanzade! Oi! Oi! Chove! A coberto! ¡Que nos ponemos pingando! ¡Ay, qué desgraza! ¡Pero qué desgraza! O tesouro desfaise. Lara acertou de cheo. Veña, que algo quedará. Non. Entón, xa non pagará a pena seguir pelexando por nada. Pois non, o tesouro esvaeceuse. Acabouse a guerra. Declaramos a paz. Onte non se podían nin ver diante e hoxe son amiguísimos. Non xa hai cousa como a paz. Oi!